Eu nací en Ouviña, en Cambados, onde os meus pais exercían de mestres e onde residín só 5 anos, os 5 primeiros anos da miña vida. Despois a infancia e parte da xuventude paseina en Gondomar, onde casei e teño unha residencia que me axuda a frecuentar este lugar que eu tomei como terra adoptiva. Por iso sempre digo que eu son de Gondomar, aínda que nacín, como dixen antes, en Ouviña. Eu fui un amante da lingua galega dende moi cativo e xa con 14 anos escribía versos neste idioma, altamente valorado na miña casa, aínda que a lingua vehicular era en realidade o castelán. Pero eu escoitaba a todos os meus veciños e a todos os escolares que asistían ás escolas de meus pais, digo as escolas porque entón era unha escola de nenas e unha escola de nenos, escoitábaos falaren sempre e exclusivamente en galego. Dicía que na miña casa a lingua galega estaba valorada, aínda que non se falaba. Como exemplo, algúns dos libros que se manexaban no meu fogar, no entanto, e que permaneceron na miña memoria, eran Os vellos non deben de enamorarse, de Castelao, Da agra aberta, de Victoriano Taibo, Ante 2 séculos, de Xerardo Álvarez Limeses, Escuma na Ribeira, de López Avente, e algúns outros que non recordo. Cando me decidín a falar na lingua que me rodeaba, e isto sucedeu cando tiña aproximadamente 18 anos, facíao como era e é moi usual con interlocutores que tamén a empregaban, de xeito que cando alguén se dirixía a min en castelán, eu contestáballe tamén nesa lingua. Eu sentía no meu interior que a lingua vernácula estaba moi ben asentada no pobo e que non ia ter ningún problema, ningún dos problemas que pouco despois descubrín. A miña xuventude e primeira madurez transcorreron lonxe da terra, coa que únicamente mantiña contacto nas vacacións. Ata que decidín regresar, e co regreso a necesidade fíxome buscar a docencia como saída, sen pensar que estaba en realidade atopando a autenticidade. Xa mestre, descubrín que as cousas cambiaran moito e nas aldeas a lengua maioritaria entre os nenos xa non era o galego, que ademais estaba recuando a velocidades vertixinosas. Decidín entón achegar o meu grande area para a regeneración desta lingua milenaria e substituir o patrimonio de un pobo que non o valora suficientemente e convertinme así en escritor e falante monolingüe en galego, naturalmente salvaguardando sempre o funcionamento principal dunha lingua que é a comunicación. A miña preocupación polo idioma maniféstase claramente nos 2 primeiros poemarios. O primeiro, Camariña, 7 cruces e unha esperanza, é unha chamada de alerta á situación do galego ao que comparo coa camariña, planta que foi moi abundante nas costas galegas, recordemos topónimos indicativos como Camariñas, Póvoa do Caramiñal, e que neste momento está en perigo de extinción. Xurdiu a idea cando recibín un sós do ecoloxista Estanislao Fernández de la Cigoña que me mandaba un sobreciño con semente de camariña dicindo: esta planta está en vía de extinción, por favor, plantádea a ver se conseguimos salvala. Seguiulle a este poemario, e segues a tirarme das entrañas, que tamén trata o tema da lingua, pero está escrito en forma de poesía amorosa, onde a amada é Galicia, que me proporciona, como amante, situacións de gusto e de desgusto que se encadean ao longo do todo o libro. Despois, abandonei momentaneamente este tema e escribín outro tipo de poemarios e avancei tamén por o camiño da narrativa xuvenil, o cal non significa que aquela primeira teima estea esquecida, sobre todo nos tempos que corren e que non parece que sexan moi auspiciadores de ningún tipo de recuperación para a nosa lingua.